faltan autobuses, as paradas non son as mesmas de antes, que é o que está a pasar? Nos aí fixemos a través da AMPA do CPI unha xestión para preguntar alá por maio como quedaba o transporte escolar para este novo centro, non? E un pouco a resposta que se daba desde a Consellería, desde Transporte, era que se iban a manter os mesmos servicios que había. Entonces, nos realmente o que fixemos foi na matrícula ofertar as mesmas paradas que había no CPI Manuel Padín Truiteiro e así como se fixo a matrícula para os nenos. Cal é o problema? Que cando empezamos o curso detectamos que para o instituto había dúas líneas de autobuses desde Arcade e esas líneas de autobuses estaban saturadas, é dicir, había 56 plazas nun, 54 plazas noutro e non chegaba para toda a demanda de paradas que había. Entonces, claro, chamamos a Pontevedra e dixemos, mira, aquí é necesario un autobús máis, non? E un pouco a resposta de Consellería de Transporte foi que cando les dixeron que se mantiña o que había, era que se mantiñan os mesmos autobuses que había aí, non? Nos entendíamos que se mantiñan os mesmos servicios, non? Entonces, bueno, era unha diferencia de interpretación. E a solución que nos deron era, bueno, pues hai que comunicar a aqueles alumnos que están máis preto, é dicir, na parada de Pierres, que non van a ter dereito ao autobús. Eles, basándose na legislación, distinguen entre transporte lexítimo e transporte excepcional. Transporte lexítimo é aquel que está a máis de 2 kilómetros, vale? Enseñanza secundaria obrigatoria, é dicir, serían os alumnos da ESO, que están a máis de 2 kilómetros. Esos teñen sempre dereito ao transporte e van a ter garantizado o transporte desa Consellería. E logo hai transporte excepcional, que en este caso é todo o núcleo urbano de Arcade, que si hai unha línea de servicio e hai plazas vacantes, poden utilizar, pero no momento en que non haxa plazas vacantes non se vai ofertar máis plazas porque é transporte excepcional. Entón, bueno, esta foi a resposta que nos deron desde a Consellería. Nos intentamos artellar da mellor maneira posible, é dicir, falamos coas familias, lóxicamente algunhas familias se enfadaron con nós, pero non teñamos culpa da situación, e porque, claro, era un servicio que tiñan outros anos. Intentamos de explicarlle que o tiñan outros anos porque era un privilexio, porque o Padín Truiteiro está tendo un servicio de transporte excepcional e que nós tamén nos beneficiábamos dese transporte excepcional. Por eso se xenerou todas estas manifestacións e todas estas concentracións que hubo este domingo pasado. Pero desde o centro o que intentamos é buscar outras solucións. Tamén artellamos a posibilidade de solicitar un desdoble dunha línea, é dicir, que unha línea de transporte fixese doble recorrido, pero tamén desde a Consellería nos dixeron que non. E unha terceira vía é solicitar que outras líneas de transporte que non son de Arcade, sino que son de Ponte Sampaio, que pasan por Arcade e pasan precisamente por Cruce de Pierres, poidan acceder a coller alumnado de Cruce de Pierres. E así o xestionamos. E eso pode dar resposta para a entrada, donde alumnos de primeiro e segundo da ESO poden vir en autobús para o centro, pero non teñen garantizado a volta, porque realmente os microbuses que veñen desde Ponte Sampaio simplemente teñen plazas para vir, non para volver, porque só se fai o servicio con un autobús. Entonces, desde o centro intentamos artellar da mellor maneira posible e buscar solucións posibles, pero claro, dentro do que nos podemos ou das posibilidades que temos, non? Claro, imagíname que isto é a nivel Galicia, non? É dicir, se se dá mangancha en Soutomaior, se daría mangancha en calquer outro municipio. Sí, a argumentación desde a Consellería, desde o noso punto de vista, basado na legislación e no que está establecido, na normativa, nas instruccións que mandan os centros, que pon que está garantizado sempre a maior de 2 kilómetros, pero se é menos de 2 kilómetros, pois que é excepcional. Isto, comparativamente, claro, lóxicamente, vendo, por exemplo, con Redondela, no núcleo urbano, ninguén ten transporte escolar hacia a zona da Marisma, e ninguén, incluso da zona do Muro, que xa está o kilómetro e algo, tampouco ten garantizado o transporte hacia a zona da Marisma, ¿no? Donde están os institutos. Entonces, claro, a Consellería valora non só o caso puntual de Arcade, sino valora o caso puntual de toda Galicia. É dicir, lóxicamente, se conceden aquí un autobús, eso se irá a outras reclamacións de outros sitios, tal. Entonces, dicen, non, 2 kilómetros, nas situacións que sexan, e iso é o radio de acción, e a normativa que teñen establecida. Podemos estar máis de acordo, menos de acordo, pero, bueno, é a normativa e así non lo van a entender.